O Concello de Ribeira lanza unha iniciativa para embelecer os escaparates dos baixos baleiros. Para evitar o feísmo, colocaránse vinilos con imaxes de puntos recoñecidos do municipio. A proliferación de baixos en actividade é unha realidade en Ribeira, locais en uso dende hai anos que non presentan a mellor imaxe para as rúas do municipio. Para mellorar a súa estética, o Concello impulsa unha nova iniciativa para embelecer os escaparates destes baixos baleiros, eliminar o feísmo e facer Ribeira máis atractiva. O que é evitar pois, o feísmo e esa contaminación visual que temos moitas veces nas rúas por mor pois, de toda esa cartelería xa obsoleta, desa cartelería excesiva, moitas veces que incumpre ademais o que son as ordenanzas, pois neste caso. Polo tanto, vamos a poñer en marcha unha iniciativa, como digo, que vai da man das Concellerías de Comercio, tamén de Turismo, para embellecer, mellorar o que son pois, os escaparates de todos os locais, dos locais baleiros do noso municipio. Non? Neste caso vamos a sacar pois, unhas bases que van a ser publicadas pois, ao longo do día de hoxe na web municipal. A partir de mañá, os interesados poderán anotarse para formar parte desta iniciativa. Proposta do Goberno municipal que vai dirixida aos propietarios e propietarias de locais que na actualidade estean sen actividade. E que queren pois darlle unha mellor vida, que queren pois aproveitar esta iniciativa do Concello para vinilar con recursos turísticos do noso municipio pois esos espazos, uns espazos que van a ser pois máis vistosos, que supoño que tamén vai a ser un aliciente para poder ser alugados en vindeiras semanas, etc., para ter máis oportunidade de ser visualizados e que ademais pois, van a mellorar, como digo, a estética das rúas comerciais, evitando pois, todos esos problemas que temos de feísmo e de colocación de cartelería que en ningún caso pois, pode incumprir as ordenanzas de limpeza. Xa que nestes vinilos inclúese a prohibición de fixar cartéis en locais privados. Ademais, será unha ocasión de amosar a visitantes e veciños puntos recoñecidos de Ribeira. Agardamos que esta primeira edición teña unha boa acollida e que sexa pois o primeiro paso de moitos para seguir mellorando o que son as rúas comerciais de Ribeira e iso teña tamén, como non, un impacto positivo no noso comercio local. Iniciativa que estará financiada por fondos propios do Concello. Pensamos que é necesario poñer en valor e mellorar a imaxe das nosas rúas do mesmo xeito que estamos pois empezando tamén con esta temporada de primavera a poñer pois todo o que son as plantas, a mellorar a ornamentación, a limpeza de mobiliario público e polo tanto pois esta é unha parte máis nesa pois obxectivo, non, de mellorar as nosas rúas. A participación será gratuita e poderase formalizar no prazo dun mes dende a publicación da información na web municipal a través do correo electrónico comercio@ribeira.gal. O Concello avaliará todas as solicitudes e seleccionará os escaparates que considera axeitados.